no hay ventilación en el baño, el cual no se realiza ningún control de limpieza y es compartido por la matrona, los pacientes, los operarios del ayuntamiento y la gente de la escuela de taller, sin ningún tipo de intimidad para los pacientes. El olor es insoportable, tanto por las humedades, el moho, como por la poca limpieza del baño, que huele a aguas fecales, unha vergüenza. É a descrición de só algunha das situacións que padecen a diario as mulleres embarazadas de Caldas de Reis cando asisten ao servizo de matrona dende hai anos, ubicado nesta antiga escola taller. O deterioro do espazo é evidente nada máis entrar. Levan 9 anos denunciando as pésimas condicións nas que se atopa o local e que, segundo nos explicou esta mañá unha representante das mulleres, poden chegar a causar graves problemas ás pacientes. Una consulta donde fácilmente puede infectarse o contagiarse una paciente a través de una exploración, una citología, una prueba de estreptococos, cura de puntos, provocando graves consecuencias en embarazadas que pueden tener partos prematuros o mismo abortos espontáneos, o que el feto pueda contraer infección e pueda llegar a tener graves problemas de movilidad o neuronales. As mulleres compareceron esta mañá acompañadas polo alcalde da vila, Juan Manuel Rei, que se comprometeu a ceder desde este momento como solución provisional unha sala do Centro Comarcal da Tafona con mellores condicións de salubridade. Sin duda, o problema é un problema vencellado á Consellería de Sanidade, única e exclusivamente. E eu creo que eles teñen solucións dentro das súas propias instalacións, no propio centro médico. Con un pouco de racionalidade, seguro que se topan ali solucións óptimas. Mentres tanto, e de acordo co colectivo, nos ofertamos a posibilidade de usar o centro comarcal, que parece que dentro do que cabe cumpre as expectativas que tiñan en mente. A través do alcalde, as mulleres solicitarán unha reunión de urxencia con responsables dos Sergas. O acto rematou coa sinatura do propio alcalde apoiando a causa. De momento levan recollidas 2.140 firmas por un embarazo digno que entregarán no consistorio. Aínda que a elas lles quedan poucos días como embarazadas, aseguran que seguirán loitando polos dereitos das mulleres que veñan detrás.